A intelixencia artificial, IA, é a simulación de procesos de intelixencia humana por parte de sistemas informáticos, principalmente. A máquina aprende mediante o método heurístico para obter coñecementos chamados proba-erro ou ensaio-erro, igual que os humanos. A animación facial por deformación permite agregar movemento a unha imaxe estática para crear a ilusión de que é real, manipulando faccións chaves do rostro como son os ollos, a boca ou o nariz. A tecnoloxía utilizada para xerar un vídeo a partir dunha imaxe baséase en técnicas de procesamento de imaxes e aprendizaxe profunda, Deep Learning. Nesta pílula presentamos unha ferramenta para animar unha foto. A ferramenta que utilizamos é MyHeritage, pola súa baixa curva de aprendizaxe na modalidade gratuita. Entramos na web da aplicación e cargamos a foto que imos animar. Teremos que introducir un pouco de información sobre a persoa que queremos animar, escribindo un pequeno texto. Esperamos uns segundos a que se cree o vídeo e xa poderemos descargalo para empregalo onde desexemos. A xeración de imaxes e vídeos mediante IA pode ser de grande utilidade, pero xera controversia por razóns éticas e legais. A Axencia Europea de Intelixencia Artificial, con sede na Coruña, terá a misión de supervisar a aplicación da normativa en materia de IA que aprobe a Unión Europea. Un saúdo aos participantes desta edición de Pequiscos de Ciencia. Un placer colaborar con vos.